Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Darlle a benvida, en primeiro lugar, ao señor presidente da Deputación, a súa equipa. Partir do recoñecemento da difícil situación na que se atopa en canto a que vostede pois, ven dar conta dun exercicio ou 2015 na que vostede non era presidente e ven falar duns orzamentos tamén do 2016 que están todavía por desenvolver e, polo tanto, por executar. Quero tamén partir de outra premisa e o postulado claro de Alternativa Galega de Esquerda de entender que as deputacións son as institucións obsoletas, polo tanto, na súa xénese, na súa estructura, son obxeto, dende o noso punto de vista, de censura. Nos entendemos que é necesario transferir aos concellos de máis competencias en recursos para que estas institucións, as máis cercanos, os máis cercanos á cidadanía, podan prestar de maneira eficaz e eficiente esos servicios públicos. Eficacia e eficiencia da que nos entendemos que carecen as deputacións provinciais na súa maior parte. Dende o noso punto de vista, hai xa tempo que as deputacións provinciais son na práctica asencias ao servicio dos partidos, dos propios partidos que ostentan estes gobernos. Son inoporantes, son obsoletas, son arcaicas e nesta fase, neste contexto político no que estamos, están mesmo alcanzando unha tasa de dexeneración, un nivel de dexeneración dende o noso punto de vista evidente. Vou poñer un exemplo claro dese nivel de dexeneración. Hai escasos dous días, o secretario da Deputación Provincial de Ourense, o señor Francisco Cacharro, fillo do que foi presidente da Deputación Provincial de Lugo durante 25 anos, do mesmo nome, anunciaba a celebración dun pleno no que o Partido Popular, no goberno, se ausentaba para reprobar o presidente desta Deputación Provincial, o señor José Manuel Baltar, fillo do anterior presidente da Deputación Provincial, o señor José Luis Baltar, inhabilitado por casos evidentes de corrupción, e se aceptaba para ser reprobado por unhas grabacións na que este señor, señor evidentemente... Vázquez, pídolle que veña a cuestión, que a comparecencia para falar dos orzamentos... Vaya a ver, señor 2016. Presidente, que ten que ver absolutamente coa cuestión. O e vai a ver en canto continúe que para o obvio, se pode referencias a personas que non están nesta Cámara e non van a poder defenderse. Pois ben, nese caso, o Partido Popular, evidentemente, se ausentaba desa responsabilidade de dar contas á cidadanía, pero seguramente hoxe escoitaremos censuras claras e evidentes deste mesmo grupo a determinados comportamentos da situacións da Deputación de Lugo. Dende o noso punto de vista, esa incoherencia é evidentemente clave á hora de analizar o que está a suceder. E un segundo exemplo, salvando as distancias, como decía, é o que está a pasar na Diputación de Lugo, que ten un segundo goberno en menos de dous meses, despois dunha moción de censura, e un goberno que está mesmo en perigo, porque hai un dos diputados que vota, xunto co Partido Popular, a supresión dos asesores dos grupos de goberno. Esta é unha situación, evidentemente, que deixa moi as claras o claro grado de dexeneración no que se atopan as diputacións provinciais. Polo tanto, a situación dista moito de ser exemplar e nos entendemos, eu entendo, a situación do presidente da Diputación nesta súa comparecencia é unha situación difícil de algún xeito vostede, ten unha herdanza envelenada, atópase, digamos, sentado enriba dunha caixa de nitroglicerina, se se levanta é malo e se permanece sentado tamén. Polo tanto, o que nos agardamos da súa xestión é que se consiga un cambio na Deputación. Eu, dende logo, agardo da súa xestión ao frente da Deputación, agardo do novo goberno, eu creo que toda a cidadanía agarda un cambio no funcionamento da Deputación Provincial porque é necesario. Se os exemplos que poñía antes son claramente definitorios, neste caso, da política habitual do Partido Popular, hai que decir que, sendo paradigmático do Partido Popular estes comportamentos, a provincia de Lugo, a Deputación Provincial, tamén ten exemplos, uns máis simbólicos que outros, do que non debe facer un goberno progresista ao frente dunha institución, neste caso, dunha Deputación Provincial. E falamos de orzamentos. Voulle poñer algún exemplo do orzamento 2015. A Deputación Provincial de Lugo aportou 15.000 euros para pagar a festa do Día do Veciño, na que foron invitados a comer
3.000 persoas, entre os que había cargos de diferentes partidos políticos. Imaginamos que esos 15.000 euros incluía o aluguer do Pazo de Ferias, un día 1.200 euros, e nesa mesma comida se entrega un premio, o premio V de Veciño, ao expresidente xa da Diputación e secretario xeral do Partido Socialista, o señor Besteiro. Nese mesmo evento, ademais, o señor Besteiro presenta o balance do que vostede mesmo chamou orzamentos participativos da provincia. Dende o noso punto de vista, eso simboliza todo o que non se debe facer dende unha institución no que está ao frente un goberno que se di progresista. E ten moito máis que ver con aquilo que eu refería ao paradigma do goberno dos partidos do Partido Popular, que sempre utilizaba este tipo de eventos e este tipo de comidas cun fin evidentemente partidista. Nos entendemos que eso debe de cambiar. Ese é un dos primeiros retos que ten vostede. Falou mesmo vostede de orzamentos participativos. Eu, con todos os respetos, lle digo que eso non son orzamentos participativos. O feito de que se abra consulta, o feito de que organismos e mesmo o tecido veciñal poda aportar ideas ou suxerencias, é bon, pero en sí mesmo eso non son orzamentos participativos. Unos orzamentos participativos exixen un regulamento, exixe a constitución de consellos de participación, de cales estructuras de participación concretas, exixe que se establezan mecanismos de avaliación e seguimento sobre esos mecanismos e sobre ese grado de execución de esos orzamentos previstos, e necesita ademais dunhos criterios públicos a hora de dictaminar que propostas se aproban e que propostas non. Evidentemente todas poden ser asumibles, pero evidentemente non todas van a seguir adiante. Ademais, este apartado de participación cidadá consignou no 2015 135.000 euros dende o noso punto de vista de gasto de difícil justificación. Un segundo exemplo do que non debe facer un goberno progresista dende o noso humilde punto de vista é a Fundación TIC, que ten 1,6 millóns de euros de orzamento que se basea fundamentalmente na xestión dun centro de formación profesional como Escola de Imaxen e Son, algo que é bon, algo que en teoría ten que estar ao servicio de que o alumnado da provincia poda formarse nesta materia, pero que na práctica, insisto, dende o noso punto de vista, é a televisión pública do goberno da Diputación. Eu invito a calquera a persoa que este asistindo ou escoitando esta comisión a que comprobe os noticiarios da Fundación TIC, os programas de radio, calquera tipo de programa, onde ningún dos restos dos grupos que teñen representación ben no Concello ou na Diputación hagas fundamentalmente o goberno provincial é recollido nin é abordado de ningún xeito. Dendo noso punto de vista, iso é un uso perverso dunha entidade que ten que ter un fin formativo e que, ademais, lle ten que trasladar ao seu alumnado os criterios de objetividade. E un tercer elemento, que, ademais, Ague o analizou co anterior presidente da Diputación, o señor Besteiro, onde lle expresamos claramente o noso desacordo coas axudas públicas da Diputación Provincial a clubes deportivos profesionais. E temos que recordar aquí que nos denunciamos esa compra de accións do Clube Deportivo Lugo por parte da Diputación de 900.000 euros, en teoría, para convertir un clube saneado en sociedade anónima deportiva, pero que agora sabemos que ese club, no que había membros, cargos políticos no Consello de Administración, sabemos a través dunha auditoría que as contas non estaban saneadas, senón que tiña 1,5 millóns de euros de débeda, eso dice a auditoría, pero que sabemos máis, non o decimos nós. O propio secretario da Deputación Provincial presenta unha denuncia na Fiscalía por malversación, en principio, dese dinheiro e que non foi destinado a esa compra. O propio secretario da Diputación Provincial, cuidado, non é unha cuestión menor. Polo tanto, nos entendemos que esa non é a función da Diputación. Vemos nos orzamentos, xa no 2015, que desaparecen as axudas aos clubes deportistas profesionais, de acordo co comprometido, pero a nosa pregunta é, unha vez devolto eses dinheiros, van a voltar as axudas ao Clube Deportivo Lugo ou mesmo ao Clube Baloncesto Breogán? Nos entendemos que se deben adicar fundamentalmente ao deporte de base, aí sí, neso tamén aí o recoñecemos, a Deputación fai unha labor importante. Bueno, estos son tres exemplos que amosan a necesidade de realizar un cambio profundo na Diputación. Eso é o que nos entendemos e temos esa esperanza depositada tamén na súa figura. Temos que decir, ademais, que os concellos galegos asumen unha grande cantidade de competencias que son impropias. O 20% dos orzamentos dos concellos galegos se adican a asumir competencias impropias. Aproximadamente
os concellos en Galicia no 2014 asumiron 241 millóns de euros en gastos que eran competencias específicas da Xunta. Ben, nos lle recoñecemos a Deputación Provincial unha labor importante á hora de suplir esa falla de vontade política por parte do Goberno galego. E o ten realizado en elementos importantes, por exemplo, no terreo, no campo importante das residencias para maiores. Tamén lle recoñecemos unha labor importante á Deputación Provincial que ven incrementando o gasto na área de benestar social de xeito recurrente nos últimos anos. E queremos que é importante, e o recoñecemos, e creemos que debe seguir facendo. O apartado do fomento do deporte, insisto, neste caso, fomento do deporte de base, que é tamén unha partida importante a que se recolle nos orzamentos. Atención á dependencia, unha das áreas que máis desleixo ten por parte dos gobernos do Partido Popular, tanto do Estado como da Xunta, e que é unha das apostas importantes da Deputación Provincial, o mesmo que o fomento do emprego. Estas áreas que veño de recoñecer, estes aspectos que veño de salientar, si son propios dun goberno de progreso, o que eu creo que vostede e este novo goberno debe aspirar a ser e a profundizar para traballar, e remato, señor presidente, nos tres principales problemas que ten a nosa provincia. O primeiro, sin dúbida, o paro, máis de 21.000 persoas en paro, un incremento nos últimos datos do 2,6%, eso no escenario de recuperación, unha poboación dispersa na provincia avellentada, a media de idade da poboación de Lugo se achega xa aos 50 anos, esa é a nosa realidade, e unhos sectores productivos, fundamentalmente o primario, leiteiro e agrogandeiro, absolutamente abandonados a súa sorte e que deben de ser fonte principal de atención por parte da Deputación Provincial de Lugo. O FAI, de alguna maneira, nos llovimos de recoñecer, pero creemos que se debe de incrementar ese esforzo. Por eso, lle desexamos sorte a este novo equipo de goberno partindo de recoñecer esa difícil situación. Mais nada, moitas gracias, señor presidente.